A preocupación veciñal ante os crecentes casos de ocupación levou o Concello de Ribeira a tomar medidas. A primeira delas é a elaboración dun censo coas vivendas baleiras susceptibles de ser ocupadas, que levará a cabo a Policía Local, para o que solicita a colaboración cidadá. Dentro do Concello de Ribeira dixemos a Policía Local que fixese ese censo de vivendas baleiras, basicamente tamén para que as propiedades, é dicir, neste caso, maioritariamente en mans do Banco Malo, da Sareb, que procedan a tomar medidas que eviten a ocupación desas vivendas baleiras e, sobre todo, o máis importante que necesitamos en Ribeira é que as poñan a disposición da veciñanza a alugueiros asequibles para poder dar unha oferta pública de vivenda que sexa acorde ás necesidades que ten neste momento o noso municipio. Ademais de requirir a adopción de medidas como o peche das edificacións para evitar que sexan ocupadas, dende o Concello non descartan estudar posibles sancións á Sareb, co fin de previr danos sobre a vía pública ou riscos para a seguridade cidadá, ante o mal estado que presentan as propiedades pola falla de mantemento. Cando a Policía Local faga ese censo de vivendas baleiras, despois imos requerir ás propiedades que efectúen as medidas necesarias para evitar que poida haber ocupacións ou que poida haber incluso danos á vía pública e ás persoas. Despois, nun segundo momento, tamén estamos valorando a posibilidade de establecer sancións económicas ás propiedades, neste caso a Sareb, se non manteñen os edificios nun correcto estado de mantemento, porque estamos vendo que hai edificacións que incluso presentan riscos para a seguranza cidadá, porque se poden desprender elementos das propias fachadas ou poden presentar riscos para a poboación. O Goberno local pretende deste xeito previr casos como o do bloque das Avesadas, que se converteu nun foco de conflitos e actividades ilegais. No noso municipio hai diversos edificios que están ocupados por persoas drogodependentes e que están xerando un malestar social ao ter que acudir recorrentemente a Policía Local e os bombeiros a sufocar incendios, a tallar pelexas e outras agresións.